A recentemente creada Cofradía dos Remedios do Concello de Quiroga presenta un selo conmemorativo do Xubileu 2025, que este ano, de forma excepcional, poderase gañar na parroquia de Santa María da Ermida. O 2025 é ano xubilar romano e, excepcionalmente, pódese ganar o xubileo tamén no santuario de Santa María da Ermida de Quiroga e quixemos presentar cos nosos irmáns de Castro Caldelas un sello conmemorativo, como tamén acostumbran a facer en anos xubilares, por exemplo, no Vaticano, que tamén sacan edicións de sellos e de moedas. Nos hasta as moedas non chegamos, pero o sello sí que nos parecía unha boa iniciativa porque é excepcional, nunca se puido ganar un xubileo na igrexa da Ermida e nos queremos que quede constancia non só na parroquia ou na comarca, senón por donde circuen as cartas e os sellos. Queremos que compartilo con todos. Por esa razón decidimos facer unha edición de sellos aquí en Ourense. O selo recolle a imaxe da Virxe dos Remedios, peza central da Igrexa da Ermida, un alabastro inglés do século XIV, que foi restaurado en 2024 polo artista malagueño Francisco Naranjo Beltrán, e o que se lle engadiu un manto obra do bordador, tamén malagueño, Manuel Mendoza, e que foi coroada canonicamente en setembro polo bispo lucense don Alfonso Carrasco.